A Ruta do Lor é unha nova proposta turística e de sendeirismo para os amantes da natureza. O nome vai asociado a un dos ríos máis importantes da provincia de Lugo, o Lor. Río de augas rápidas e cristalinas que nace no Cebreiro, Pedrafita do Cebreiro, para desembocar no Sil, en Augas Mestas, concello de Quiroga, Ribeira Sacra. O traxecto proponse en etapas, xa que entre o punto de inicio, o Cebreiro, e o final, Augas Mestas, distan 68 kilómetros. Durante estos 68 kilómetros, o camiñante descubrirá os auténticos encantos da Galicia interior, con paraxes de natureza pura, unha flora e unha fauna ricas en variedade e a etnografía propia dos recunchos de montaña. A realización da ruta, en etapas dunha media de 12 kilómetros, faise posible pola existencia de núcleos de poboación no traxecto, que ofrecen ao camiñante a posibilidade de recobrar forzas ou pasar a noite, servizos con toda a hospitalidade das xentes do lugar. O atractivo desta ruta, que reivindica o turismo de interior e o turismo sostible, radica, entre outras cuestións, en que gran parte do territorio que atravesa está catalogado como espazo natural protexido de Galicia. Discorre tamén por territorios que integran a Rede Natura como lugar de interese comunitario e que foron declarados zona de especial protección dos valores naturais. Todo iso é o aval á gran biodiversidade do percorrido, no que conflúen dúas rexións bioclimáticas, a eurosiberiana e a mediterránea, convivindo con resultados espectaculares, os dous tipos de bosque. Estamos nun territorio onde destaca a xestión sostible do patrimonio e dos recursos naturais. Aquí os ecosistemas encerran valores ecolóxicos e paisaxísticos, pero tamén valores culturais e educativos. A beleza propia dos núcleos rurais tradicionais de montaña, hai que engadir outras sorpresas pro camiño do viaxeiro. Soutos de extraordinaria beleza, cheos de sequeiros, pasteiros e hortas e, sobre todo, as infraestruturas que o home foi creando ao redor da auga. Pontes, fontes, ferrerías, lavadoiros, caldes de rega, presas, pozos naturais. Unha infinidade de elementos que configuran un verdadeiro museo etnográfico en plena natureza, só a disposición de quen se aventure nesta proposta singular. Que suxerimos para esta viaxe? Que se disfrute con todos os sentidos, porque está en territorio dos Ancares e do Caurel, as montañas por excelencia da zona oriental de Galicia, serras compartidas con León, que aínda tesouran tradicións e formas de vida que recordan tempos pasados.